Ola, queridos amigos da Senda do Moucho. Estamos noutra das labouras que máis nos gusta facer na Senda do Moucho. Aquí, adicándonos un pouquiño á horta ecolóxica, cos seus principios de laboreo con moito respeto da terra, o intercambio intercalado de plantas aromáticas con cultivos, e agora estamos no inverno, preparando cada un dos bancais, abonándoos, porque con composteira que temos aquí ao lado, e tamén reparándoa para ter suficiente compost para dentro de 6 meses, e como xa digo, preparando a terra para xa poñer as ervillas, poñer os tirabeques, poñer, bueno, outros cultivos, diferentes cultivos. E todo, despois de ter a nosa semente ecolóxica, levala a bancais onde facemos brotar, bueno, onde a terra fai brotar, non só axudamos, onde a terra fai brotar esas sementes ecolóxicas que tan cuidadosamente guardamos todos os anos. E para que os parrulos e as parrulas, os mouchiños e as mouchiñas de pequena edad que están nas escolas, pois nos axuden a formar a súa horta ecolóxica. Vamos a seguir traballo que vai se nos amañán. Saudiños.